Son a Axente Rodríguez, especialista en cibercriminalidade e estou ao cargo da investigación. Fíxeno chamar porque estiven lendo a súa declaración e a verdade é que hai datos que non me acaban de cadrar. Que non hai nada que contar. Acaban de roubar 2 millóns de euros da empresa na que traballa. Vale, pero a ver, Axente, entón foi Arturo quen roubou os cartos? Dígamo vostede. O que sei, non teño nada que ver. Nada? No, nada que ver, nada de nada. Estou chegando a conxelar. Apareceu o corpo sen vida do contable. A forense está de camiño. Que pasou? Deronlle un golpe na cabeza cunha escultura. Non podo contestarlle. Temos un asasinato entre as mans. Eu creo que podemos saltarnos o segredo profesional. Está moi ben informada. Está investigando o roubo ou a min? Infórmame un pouco antes dos interrogatorios. Sospeita de min? Non lle parece un pouco raro que me roubase a min mesmo? Vou a ser máis directa. Mantiña vostede unha relación íntima co señor Arturo Castro? Desculpe, inspectora, pero penso que iso non é da súa incumbencia. O señor Arturo Castro foi asasinado na súa empresa despois dun roubo de 2 millóns de euros. Eu creo que sí, é da miña incumbencia. Eu creo, inspectora, que teño dereito a chamar o meu abogado.